Gladius Romae sum, Belisarius. Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. Hoxe en concreto imos a falar dun novo apartado titulado O Imperio Bizantino, características e sociedades. O cal podemos dicir que é un imperio maltratado pola historiografía europea, xa que cando se afonda na Idade Media é un dos grandes olvidados. E dunha forma bastante injusta, xa que, ao fin e ao cabo, o Imperio Bizantino, continuación do Imperio Romano, foi, xunto coa civilización islámica, a maior potencia hexemónica e predominante da Idade Media. O seu período de esplendor ronda en torno a 800 anos. Dende que Teodosio dividiu o Imperio Romano entre Occidente e Oriente no 395 d.C., ata aproximadamente inicios do século XIII, cando, logo de acumular unha serie de derrotas militares e unha serie de pérdidas de territorios moi importantes para a súa economía, podemos dicir que comeza a súa decadencia, pero non con hilo a súa desaparición, xa que, aínda con estas, logrará aguantar 2 séculos máis ata que no século XV, en concreto no 1453, sexa conquistado polo Imperio Otomano. Ata entonces, este imperio temos que dicir que foi o pionero xunto coa civilización islámica en canto ao poderío económico, militar e cultural que se libraba en Europa. Bloque 1. A evolución histórica. Como xa comentamos, o Imperio Bizantino tivo o seu inicio coa repartición, a división do antigo Imperio Romano feita por Teodosio no 395. A partir deste punto, o marco xeográfico que vai estar comprendido o Imperio Bizantino serían exactamente os mesmos ao que estaba formado o Imperio Romano de Oriente, porque ao fin e ao cabo son exactamente a mesma entidade política. Polo tanto, estamos referíndonos a territorios como a Península dos Balcáns, onde se localizaba a Grecia antigua, territorios como a Asia Menor, ou Oriente Próximo, onde localizaremos regións históricas como Siria ou Exipto. Esta distribución espacial aguantará en torno aos séculos IV e V, ata que no século VI aparezca un personaxe moi importante, un novo emperador do Imperio Bizantino, que ascendeu casi dende as clases sociais máis baixas, pero que logrará un engrandecemento e un primeiro esplendor deste imperio. Estamos falando dun tal Justiniano I, que ocupará o trono no século VI entre o 527 e o 565. E o seu objetivo, un objetivo triunfante, será restablecer a unidade do antigo Imperio Romano. Para iso, axudarase do seu fiel xeneral coñecido como Belisario, que xuntos lograrán reconquistar zonas tan importantes como o norte de África, que lle arrebatarán aos vándalos, a Península Itálica, que lle arrebatarán ao reino dos ostrogodos, ou incluso alcanzarán rexións tan afastadas como o sur de Hispania, a cal lla conquistarán ao reino visigodo. Non entanto, este esplendor será relativamente efímero, xa que tras a morte de Justiniano podemos dicir que todos estes avances en territorio acabaríanse esfumando e rapidamente se perderían. Por isto mesmo, a Península Itálica sería conquistada por un novo pobo de bárbaros coñecido como os lombardos. Hispania sería de novo retomada por eses visigodos que xa encontrábamos na península. E definitivamente o norte de África, que será o territorio que máis aguante dentro das garras, dentro da posesión do Imperio Bizantino, aguantará 2 séculos, pero que en torno ao século VII de novo tendremos outra pérdida. Neste caso, protagonizada pola expansión da nova civilización árabe islámica, que xa non só lles tomará o norte de África, un territorio fundamental e de gran importancia económica para o imperio, sino tamén grandes territorios do Oriente Próximo, conquistándolle polo camiño Exipto, Siria, así como Palestina,
que eran cidades e territorios históricos extremadamente fundamentais para a economía e o comercio do Imperio Bizantino. Agora ben, ante esta pérdida territorial, ocorre o contrario ao que se adoitaría acontecer, que en vez de entrar nun período de decadencia, o Imperio Bizantino acaba se reforzando. Iso sí, terá que esperar hasta o século X e o século XI, cunha nova dinastía coñecido como os Comnenos. Pero a partir de eles iniciase un novo renacemento militar, cultural e económico, onde incluso volven a gañar novo territorio. Non entanto, este novo esplendor será efímero, xa que a mediados do século XI, en torno ao 1080 aproximadamente, sufrirán un novo revés militar, xa que os turcos seljúcidas tomarán unha parte moi importante do seu imperio, que sería a península de Anatolia, a actual Turquía. Aínda así, o Imperio Bizantino, coñecedor pola súa fortaleza, logrará seguir adiante e aínda no século XII tendrá un novo período de esplendor. No entanto, será no século XIII onde comece o canto do cisne, é dicir, onde xa poidamos empezar a marcar o comezo do declive definitivo do Imperio Bizantino. No século XIII, Constantinopla, a capital do Imperio Bizantino, é saqueada polos cruzados europeos, principalmente motivados por Venecia e Génova coa finalidade de tomar Constantinopla, tomar o Imperio Bizantino e extraerlle, quitarlle o poderío comercial que este imperio tiña no Mediterráneo Oriental, evidentemente para quedarse eles con el. Dende esta toma de Constantinopla polos cruzados, sí que xa podemos marcar a decadencia progresiva e definitiva do Imperio Bizantino, quen aguantará 2 séculos máis hasta o 1453, onde, como xa comentamos na introdución, será conquistada definitivamente polo Imperio Otomán, que terá a cabeza ao seu sultán Mehmed II, poñendo punto final ao Imperio Romano de Oriente, tamén coñecido como o Imperio Bizantino. E, por tanto, chegando ao final desta viaxe histórica de en torno a 12 séculos que iniciou no 395 con Teodosio e que terminou no 1453 coa conquista otomana de Constantinopla. Bloque 2. O goberno, a administración e a economía. O goberno do Imperio Bizantino recaía principalmente nunha sola figura, a que imos coñecer como emperador. Só que no Imperio Bizantino e sobre todo a partir do século XVII, cando abandonen a lengua do Imperio Romano o latín e adquiran a lengua grega, pasará a chamarse como Basileus, que simplemente significa emperador, pero en griego. O emperador, como na maior parte dos outros imperios, incluído o romano, controlaba todos os poderes ao seu alcance, tanto o militar, como o legislativo, como o relixioso, así como o xudicial. E estaba legitimado polo dereito romano, que eran unha serie de códigos legais que afirmaban e xustificaban que o emperador tiña a potestade de controlar todos estes poderes, xa que era o representante directo non só do pobo, senón tamén de Deus, dun Deus cristiano. Xa que o Imperio Bizantino aceptara oficialmente o cristianismo como religión dende o 380 co edicto elaborado por o seu emperador Teodosio I. Agora ben, o Imperio Bizantino era extremadamente grande, e se ben o emperador tiña todo o poder, non podía estar en todos os lados. Entonces tiña que delegar o seu poder nunha serie de personas de confianza para que administrase en todos aqueles territorios que estaban tan afastados e que o mesmo emperador non podía permitirse desplazarse ata eles. Por eso mismo, empezaron a organizarse unha nova administración, sobre todo a partir do século VII, cando o Imperio Romano foi carne das invasións islámicas. Nesas invasións islámicas, recordamos, perderan territorios tan importantes como o norte de África ou rexións históricas do Oriente Próximo como Siria ou Egipto. Entón, o Imperio Bizantino tivo que reformular a súa administración para protexerse militarmente de calquera tipo de invasión, pasando a ser aquelas persoas que administraban os territorios en nome do emperador, dende ser simples civiles a convertirse en xefes militares con poder político. Por outro lado, todo o imperio esplendoroso conta cunha economía fortalecida e que causa envexa nos demais. En este caso, o Imperio Bizantino non será ningún tipo de excepción.
A súa economía, a base da súa economía, fundamentábase principalmente no traballo da agricultura, así como da gandería. Pero donde vai a destacar principalmente a súa actividade económica será no sector do comercio, principalmente pola súa localización xeográfica tan privilexiada, e que o Imperio Bizantino, especialmente a súa capital, Constantinopla, constituíase como a bisagra entre Europa e Asia, eses dous continentes, e ao mesmo tempo como o punto de unión entre o mar Mediterráneo e o mar Negro. Así pois, o seu comercio era principalmente marítimo e Constantinopla, en definitiva o Imperio Bizantino, beneficiábase e enriquecíase cumprindo ese papel de intermediario entre estes dous continentes. Europa normalmente vendía trigo, mentres que Asia normalmente vendía especias. E o Imperio Bizantino estaba aí no medio dándolle o que realmente necesitaba a cada un. A fin de contas, esta vai ser a chave do seu poder económico e, por tanto, do seu poder militar e a resposta, ou máis ben a explicación, a por que foi o imperio máis poderoso de toda a Idade Media. Bloque 3. A Igrexa e os seus problemas. Non cabe ningunha dúbida de que o Imperio Bizantino era unha entidade política eminentemente cristiá. Como xa comentamos, dende o 380 con Teodosio I oficializárase esta religión. Unha institución, a Igrexa, que dende moi pronto comezou a acumular gran poder sobre a sociedade. E xa non só un poder social de influencia religiosa, senón tamén político, hasta o punto de que no Imperio Romano chegaron a coroar ao emperador, quen, en teoría, era o representante directo de Dios, mentres que o patriarca, é dicir, a máxima entidade religiosa do Imperio Bizantino, era o vicario, o embaixador de Dios. Entonces o embaixador tiña que coronar ao representante. Non entanto, o seu poder non o fixo estar ausente de problemas e loitas internas. A máis coñecida de todas é a que se coñece como as loitas iconoclastas, que durarían séculos entre o 8 e o século 9. Outro problema fundamental que se deu en torno ao século XI despois de Cristo foi o chamado Cisma de Oriente, que o conflicto constituíuse como o conflicto directo entre o patriarca de Constantinopla, é dicir, a máxima autoridade religiosa do Imperio Bizantino, contra o Papa de Roma, a máxima autoridade religiosa, pero non do Imperio Bizantino, sino desa Europa cristiana a cal ainda non tratamos. A disputa, a fin ao cabo, era por saber quen tiña a máxima autoridade sobre a cristiandade en general, sobre todos os cristianos da faz da terra, e terminou por saldarse con unha división, unha ruptura entre a Iglesia Europea e a Iglesia Bizantina, coñecéndose entonces como o Cisma de Oriente e dividindo a Iglesia entre católicos en Europa e ortodoxos no Oriente Próximo, Imperio Bizantino. Entonces, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao. Agius Roma Imperii, Christus tuo Imperium, deplorare.